Neves, don José Manuel Alfonso González. Iso gana a casa. Moitas gracias. Moi boas tardes a todas e a todos. Antes de nada, vou intentar ser breve, porque se sei que fai moito calor, xa empezamos a estar cansados e cansadas, caiu este, vale. Bueno, e intentarei ser breve, ainda que teño moito que decir, moitos sentimentos aquí dentro. Antes de nada, disculpar a ausencia da concelleira de ensino, Susi Gil estuvo aquí, pero por unha indisposición que tuvo que ausentarse. Bueno, para mí, como alcalde deste Concello das Neves, é un auténtico orgullo estar hoxe aquí, nesta institución, nesta casa, que xa forma parte da historia viva do Concello das Neves. A EFA Cancela, que celebra nada menos e nada máis que os seus primeiros 50 anos de vida, 50 anos de historia, medio século, que se dice pronto. Con unha trayectoria espectacular no nivel formativo e no nivel humano. Eu síntome, de verdade, permitidme que me sinta parte desta casa, por varios motivos. Primeira, pois, por motivos personais, porque algúns membros da miña familia estudiaron aquí e algún membro sigue estudiando aquí agora, hoxe en día. Tamén, a nivel participativo, formei parte desta casa cando había que botar unha man as familias a pintar ou a facer calquera arranxo, pois viñamos a colaborar. Tamén algo moi bonito que houve aquí a finales dos 80 e principios dos 90, que se dice pronto no rural, conseguir facer unha liga feminina de balonmán na comarca do Condado para Dante ao Baixo Miño. Solo aquí, iso organizouse aquí na EFA Cancela, e hai que dicilo forte e claro, equipo de liga feminino, co que costaba convencer que non tiñan por que ser necesariamente alumnas do centro. O centro tiña o seu clube, a EFA Cancela. Só aquí nas Neves había 4, a EFA, a Nieves, o Torruixa, San José de Ribartempo, que tiña a honra de ser o seu entrenador. Cando tocaba xogar na casa, facía de entrenador e de árbitro, porque era o que había. Era moi difícil convencer a mamás dos papás para que deixaran vir as súas nenas xogar, pero bueno, deixábanos e aquilo era un fito moi importante no desarrollo desas nenas, porque as facía máis autónomas, máis libres, e logo convivían con outras nenas. Ben, e tamén outro motivo de ser membro desta entidade, pois, é a nivel institucional. Eu formo parte do patronato, sou membro do patronato da Fundación Benéfico Docente Colexio Virxen da Merced, xunto con autoridades eclesiásticas, pois somos, digamos, donos desos edificios que o ano pasado firmamos un convenio de colaboración coa EFA Cancela para permitirlles, polo menos, estar outros 50 anos máis aquí. Iso é moi importante. Cando se fundou a EFA aquí nas Neves, alá polo ano 74, pois moi poucas institucións apostaban polo rural galego. A EFA Cancela foi pioneira, e sigue sendo, con un modelo educativo que combina a aprendizaxe, co contacto directo co territorio, coas familias, co traballo e, sobre todo, con valores que hoxe en día parece que están en decadencia, verdade? Pero o respeto, a amizade, a colaboración, a solidaridade, iso inculcase aquí e inculcouse desde o ano 74. Durante estas 5 décadas, pois, foron miles as alumnas e os alumnos, hoxe en día tamén, que pasaron por aquí, por estas aulas e por estes talleres. Moitos deles, pois, son emprendedores, agricultores, técnicos, emprendedores, profesionais no medio rural, pero sobre todo son persoas, e persoas comprometidas co noso medio rural. E iso só é mérito, pois, do equipo docente que foi pasando por aquí e do que está aquí. Vos sodes as que inculcades esos valores, non? Esa
esa educación que a diferencia de outros centros. Non quero pasar sin ter un recordo moi especial por aquelas persoas que ao largo destes 50 anos nos deixaron. Quero traer a memoria aquí pois, a unha das directoras, como foi Mari Carmen Furelos, que pido un aplauso para ela, que nos separaron de arriba seguramente. E agora, permitidme que desde o meu corazón teña un recordo tamén para unha persona que nos deixou, que Deus pois tuvo ben chamala a súa presencia moi xoven, e que era alumna de aquí, e que creo que era unha compañeira por aquí dela. Quero recordar a Natalia, que tamén estará vendo arriba. Bueno, a Efa supo adaptarse cos tempos. Miña, tantos recordos, verdad? Bueno, eso tamén hai que recordarlo e telo aquí sempre presente, non? Quería dicir que a EFA tamén supo adaptarse aos tempos e modernizarse e introducir novas tecnologías e seguir ofrecendo unha educación de calidade, pero nunca sin renunciar a súa identidade. E iso valorámoslo moito dentro do Concello das Neves e valorámoslo enormemente, porque sen educación rural non hai futuro no noso medio. E aquí, nun concello con apenas 3.700 habitantes, pois temos unha educación de calidade, unha educación que nos distingue, un centro que sempre estuvo apoiado polas familias, desde logo, e que hoxe en día ten 5 ciclos de formación e seguramente iremos a máis. Aquí neste concello, nestes edificios, ofrecese, como dicía, educación de calidade nos edificios que é legado de unha purificación frontal, tanto este nos que estamos aquí como que era o antigo Colexio de Artes Oficios que hoxe é o noso instituto. A EFA Cancela, hai que dicir que non é só unha escola, é un punto de encontro, é unha familia. Levamos aquí toda a tarde escutando familia. É unha familia, a EFA Cancela é unha familia, somos todos unha familia. É un motor de cohesión social. E por iso hoxe, desde a institución que represento, quero darvos as gracias máis sinceras na persoa de Lara, que é a actual directora, pero todas as directoras, todo o profesorado que pasou por aquí. Gracias por formar as persoas, por cuidar do territorio e polo vosso compromiso con este Concello das Neves. En nome do meu Concello quero desexarvos pois, que este aniversario non sexa só unha celebración de un pasado, senón un impulso cara a un futuro e que os próximos 50 anos sexan ainda máis fértiles, máis innovadores, máis cheos de vida. Parabéns a EFA Cancela, parabéns familia. Viva a nosa educación no rural, viva a EFA Cancela e que viva as Neves. Moitísimas gracias. De corazón. Muchísimas gracias, alcalde.